O CPI de Mosteiro participa xunto con outros 2 centros de Irlanda e as Azores nun proxecto europeo dedicado á investigación botánica. O programa forma parte do proxecto de selección e mellora participativa na UE financiado pola axencia Erasmus+. Consiste en estudar o impacto das variantes autóctonas noutras localizacións. De poner en valor las variedades locales de las especies vegetales de, en nuestro caso, Galicia, pero el proyecto es conjunto con las Islas Azores y con Galway, en Irlanda. 3 climas diferentes, 3 zonas geográficas diferentes y vamos a estudiar la adaptabilidad de estas especies vegetales en diferentes localizaciones. O programa é único en Galicia e está encabezado polo estudo da investigadora Margarita Lema. Dende o mes de decembro, 15 alumnos do CPI Mosteiro realizan traballos tanto no campo como no laboratorio. Hemos hecho el cultivo, o sea, la siembra en semilleros, luego el cultivo y la parametrización de todos los de estas plantas. Cada 15 días aproximadamente se tomaban en una hoja de datos todas sus características para su posterior análisis estadístico. As plantas pertencen ao xénero das brasicas, máis coñecidos como repolos. Os alumnos encárganse dos seus coidados e estudos. Empezamos plantando no laboratorio do colexio, nuns semilleiros, nuns alveolos, despois trasladámoslo á finca onde se realizou todo o proxecto e cada certo tempo acudíamos a medir os datos para despois finalmente facer unha comparación. O programa ten 4 obxectivos fundamentais: coñecer as condicións das plantas, elaborar unha peza audiovisual e un artículo científico explicando o resultado dos estudos e, no caso do Colexio de Meis, crear unha nova asignatura dedicada aos estudos do campo. O proxecto complétase cun intercambio de alumnos que este ano non se puido realizar. Lamentablemente, por la situación epidemiológica, no hemos podido hacer durante este año lo que son los intercambios y nos hemos ceñido solamente a lo que es la parte del cultivo. Los intercambios empezarán a partir del año que viene. Dende o Concello de Meis tamén quixeron destacar a importancia para a vila de que o centro participe nun proxecto tan destacado. Que os vexo todos os días desde a fiestra da alcaldía, como están os nenos e nenas xunto co directorio e distintos profesores traballando na finca, e para o Concello de Meis estar posto así no mapa é moi importante, claro que sí. O proxecto levarase a cabo ata o ano 2023. Neste tempo participarán nos intercambios un total de 115 alumnos dos 3 centros. Dende o CPI de Mosteiro agardan que o proxecto poida ampliarse ata o ano 2027.